Pregunta creo que era máis ou menos porque empecé a escribir, iso conleva outra pregunta moi á galega, porque eu empecé a ler desde moi pequeniña, sempre me agasallaron con libros na casa, entón fun a lectora empedernida desde sempre. Recordo de estar enferma eu co xarampón, tiña uns 5 anos, e pasei unha semana a ler contos. Xa lía naquel momento, lía bastante ben, e seguía lendo. E despois empecé con redaccións no colexio, na facultade participaba en concursos literarios, xa escribía poemas na adolescencia, por exemplo, creo que é bastante común, pero desde logo. E cando decidín tomar partido para, digamos así vulgarmente, lanzarme a escribir xa, pois ao acabar a carreira, basicamente, fixen filoloxía galego-portuguesa, e entón, pois, empecé a participar en congresos, así empecé a traballar con ensaios, sobre todo, e crítica literaria, e a partir de congresos empecé a escribir tamén artigos en revistas, e a partir de aí imparable. Xa despois chegaron libros, traducións, e creo que xa chegarei a moi bella escribindo, e por suposto sempre lendo tamén, que é o complemento imprescindible, penso eu.